Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente.
xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú tamén. Eu sou árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e no remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. máis ben, benvidos a esta segunda semifinal da Copa Galicia, benvidos a este espectáculo do baloncesto galego. Nesta segunda semifinal enfróntanse o Río Breogán de Lugo, equipo revelación a tempada pasada da Liga Endesa, da Liga ACB, e un recén ascendido á Liga Lepouro, este Copa Ourense, que intentará sorprender o equipo lucense buscando o rival do Monbús Obradoiro na final do próximo sábado. Damos a benvida ao comentarista, o noso acompañante Antonio Casal. Toño, boas tardes, boas noites. Boas noites, Pablo. Pois nada, aquí disfrutando da pista e da música que está pinchando Tres Andía aquí. Primeiro sonaba aí un momentiño o Camón dos Black Keys, a banda do Jaio, e agora The Cure, todo un clásico. Así que boa música, boa baloncesto, boa compañía contigo, Pablo. Gracias, igualmente, Toño. E nada, agradecer a Fegaba que confiara outro ano máis en nós, e por suposto ao maestro Rafa Sabueiro de RS Providio, Pablo. Pois todo preparado xa para o inicio desta segunda semifinal, árbitros colocados, empezan a saltar os quintetos. O Club Ourense Baloncesto, que vai sair o número 11, Stojan Jurowski, nacional por Macedonia. Sí, señor. Xogador con experiencia en Levouro, en Huesca, Melilla e Alicante. Creo que vai sair tamén o número 9, Williams, Chas Williams. Confirmamos quintetos. Abubakar, o número 5, Cera, e o número 8, Pilepic, outro clásico, Pablo, Fran Pilepic, es de Lucentum. Por parte do Breogán, o número 4, Scott Bamford, o número 35, Brankovic, o número 11, 17, Lukovic, Sergi García, e o número 9, Stefan Morimov. Un equipo moi reformado, este Breogán de Lugo. Sí, dous plantéis moi renovados, moitas esperanzas postas en ambos os dous conxuntos. Río Breogán unha temporada brutal a temporada pasada, e Ourense tamén un plantel remozado, agora con Abubakar como membro da antigua plantilla de Le Plata. A ver que partido nos deparan nesta reedición do duelo do Miño. Xa en xogo Sergi García, que ten o primeiro balón, intenta desfacerse de Cera, lanza o primeira tripla Bamford, un especialista, acerta Scott Bamford o norteamericano
internacional por Kosovo, que leva facendo isto en casi que todas as pistas da ACB. Pois aí o temos de volta o grandísimo Scott Bamford. Xa está Abubakar, o balón con Pilepic, levantouse o zurdo número 11, Stojan Guroski, 3. Outro especialista desde a liña de 6,75, Guroski atacando Bamford para Brankovic. O rebote para Abubakar. Xa sale Cera, Abubakar, San Pilepic. Soa de novo con Guroski, a tripla agora non. O rebote para Marko Lukovic, un dos supervivientes dese Río Breogán da temporada pasada. Sergi García intenta o balón interior para Brankovic, apóiase no taboleiro, non acerta. Corre o Copo Ourense. Xa está Pilepic. O balón para Cera. Josep Fermín Cera. Perde o balón o xogador do Cobo Ourense. O tiro exterior de Morimov. Entra ese tiro liberado de Stefan Moribots. O 5-3. Aí está Pilepic, o es de Alicante, levántase 5 metros. Boa man do xogador, neste caso non acertou. Esa sale Bamford, que boa man de Pilepic. Bamford, elevación, non consegue a canastra, pero falta personal do número 8, Pilepic. Será a primeira. Anota primeiro o norteamericano Scott Bamford. Segundo do norteamericano tamén está dentro, coloca o 7-3, manda Breogán, manda o equipo de Lugo. Está o balón en mans de Cera, o ex xogador de Casademón, o tarraconense. Boa canasta de Pilepic. En xogo Sergi García, internacional por España en categorías inferiores, tamén na absoluta, nas ventanas de clasificación. Sergi García busca o bloqueo de Brankovic. Scott Bamford para adentro, norteamericano, elevación, 2 puntiños máis. Está marcando as diferencias Scott Bamford. Neste inicio de partido xa leva 7 puntos. Xogadorazo Bamford, Guroski. Guroski intenta facerse forte no poste baixo, sen fortuna. Xa estaba Abubakar traballando no rebote. E a falta que llevan sinalar o xogador de Niamey, o internacional por Costa de Marfil. A primeira de Abubakar. Saca, pon o balón en xogo Morimov, recibe Sergi García. Brankovic, García. Morimov que lanza tripla, sálese de dentro, rebote Abubakar. Xa está Cera, intenta penetrar. Isuse grande aí o xogador do Breogán, o balón para Abubakar, moi potente aí, acabou coa súa esquerda sobre tabla, 2 puntiños. Un xogador que polas súas calidades físicas, creo que un xogador que destaca canto máis arriba, porque bueno, pois el de plata en Liga EVA pois señalábanlle moitas faltas. Aquí pois por ese contacto con ese corpo, pois xogador máis utilizado, fixo moi boas temporadas en Valladolid. Moi traballador, xogador moi potente, o triplazo hora de Sergi García, o ex do Juventud. Abubakar traballando xa no poste, ten superioridade física, o fixo moi ben, non tivo fortuna agora co gancho.
Sergi García que se xoga o triple, non rebote Lukovic, a falta personal de Guroski. Gran temporada de Lukovic o ano pasado. Esa segunda experiencia na CB bastante mellor, máis destacado. Cambios. Entra Ferran Ventura, no? O escolta, irmán de Albert Ventura, o xogador do Juventude, sentouse Pilicic. Grandes tempadas en Portugal, en Cáceres tamén, non? De Bouro. Pois a primeira que defendía, encontrou a Manford que consigue o seu 9º punto, perde Josep Fermí de Cera. Bueno, séntase Cera, entra o fichase, o pequeno Chas Williams, procedente do Savoie de Francia, o exxogador 2 Minutemen de Massachusetts, base eléctrico. Ben xogado por parte de Brakovic, conexión con Lukovic, 2 puntiños máis para Breogán. Xa está Chas Williams, rapidísimo, eléctrico, o base norteamericano, levantase a 5 metros, o balón na parte de atrás do ferro, rebote García. Tamén lle falta ao Copo Ourense o outro base que foi dos xogadores destacados da Liga Portuguesa temporada pasada. 2 puntiños máis para o Breogán, que está abrindo moitísimo marcador neste inicio de partido. Coloca o 18-7, tempo morto solicitado por Guillermo Arenas, o asturiano que pide este primeiro tempo morto. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Pois xa de volta, despois deste tempo morto solicitado por Guillermo Arenas, habrá un tiro libre adicional para Sergi García. Outro troco no COP, falábamos off the record, Pablo Maiseu, de Tomás Chapero, o novo xogador argentino, non? Campeón das Américas, 2,8 metros, o ala pivot de Santa Fe. O rebote. Xa está Chas Williams. Jogaba con Guroski. Ventura, Chapero, Williams. Recupera Breogán, Sergi García. Aí para dentro, apóyase no taboleiro espectacular. A canasta e o inicio de partido do Internacional de España. Pero xoga con Nogués, ex Breogán tamén, ex canteira Juventud, campeón de España Junior, en Marín, xogando con Avaldes. Nogués, apóyase en tabla 2, moita calidade anotadora, Nogués. Espectacular a canasta de José Nogués. Xogador tamén do Juventud en ACB, Brakovic, Scott Bamford, busca interior a Brakovic, Lukovic, o
balón para fora para Sergi García, non entra, rebote Guroski. Hasta Williams. Chas Williams. Levántase a bombiña. Vale a canasta de Chas Williams. Con ese look a lo Allen Iverson. A primeira falta personal do número 11, Lukovic. 1,75 m danlle a Chas Williams. Creo que hai centímetros de máis creo que hai centímetros de máis. Probablemente se o miden calzado como fan os americanos. E nin así. Pero moi rápido, moi explosivo este menudo xogador. Anota o segundo, cambios en Breogán. Entrou Sergi Quintela e tamén Nakic. Morimov non conectou con Brakovic. Brakovic, xogador austríaco, non? Parece moi grande tamén, moitos centímetros. Con Bamford para Sergi García, Sergi Quintela vaise para adentro. Faise de sopar Nakic, e os primeiros 2 puntos de Sergi Quintela. Williams, defendido por Quintela. Ferran Ventura, Guroski, Stojan Guroski, levanta coa súa zurda, palmeou Chapero, recuperou Quintela, o bravísimo xogador lucense. Follase en Bamford, Quintela que ao outro lado, Nenadic que se xoga o triple, un especialista desde os 6,75 e a 13 puntos de ventaxa. 25-12. Williams xoga con Ventura. Nogués. Ventura. Williams apreta agora, sube o nivel defensivo. Río Breogán, Chapero, Estrapas, Guroski, Estrapas, levántase Chas Williams. Non entra, tocou o marcador e será saque de fondo para o equipo de Río Breogán. Máis cambios no Breogán. Entra Mar García, retírase Bamford, tamén entra Víctor Arteaga, e séntase Brakovic. Un anotador tremendo, Mar García, non? Tamén as lesións frenaron un pouco a progresión deste espectacular escolta. Xogador chamado a ser un referente no baloncesto español. Os pasos de Nemanja Nenadic. Hasta Williams. Xogando con Cuadio. Cuadio que o ano pasado tivo un papel destacado no equipo do Bosco Salesianos en EVA. Xogador vinculado. Xogador moita potencia física, non? Anotou Coadillo, xa exercendo de base Sergi Quintela en contra Nenadic. Sergi para Mar García, de novo Sergi, pide o bloqueo arriba de Arteaga, en contra Nakic, se saca a falta personal de Tomás Chapero. E o tiro libre adicional para Toni Nakic. Coloca 27-13. Manda Breogán. Anota tamén Toni Nakic, 28-13, 15 puntos de diferencia. Chas Williams
templa o xogo. Ventura, levántase de 3, triple de Ferran Ventura, xogador que en categorías bases era unha auténtica ametralladora, moita facilidade para anotar. O pequeno 2 Ventura. Marc García recibe Nenadic. Nenadic pide o bloqueo de Arteaga arriba. Nenadic para Marc García, lanza de tripla, non. Era un pase para Nenadic, non aproveita, rebote Tomás Chapero. Williams, a falta de Nenadic, do serbio. Será banda para o equipo adestrado por Guillermo Arenas. Lionel Couadío con Chapero. Atopa Ventura, defendido por Quintela. Williams, dobla Ventura e intentaba o extrapás. Williams, Chapero vai secar adentro. Aro pasado, se lle saiu. Qué pena, porque foi espectacular. A entrada de Tomás Chapero saliuse de dentro, cando parecía que era o máis fácil. Marc García que se lanza un tripla, non rebote Arteaga. Moito máis forte aí que Chapero. Arteaga, moita experiencia, 2 puntos. Falta un poquinho de peso, de musculatura, non? Tomás Chapero, un xogador moi xoven, 21 anos. Xogador a traballar, non? Sí. Ademais parece que empezou moi tarde a xogar ao baloncesto. Pero bueno, ten moi boas condicións. Aí vemos cando se acababa a posesión, finaliza este primeiro cuarto. Tendrá que poñer un pouco de defensa o equipo de Guillermo Arenas, 30 puntos neste primeiro cuarto. 30-16, manda Río Breogán. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Pois todo preparado para o inicio deste segundo cuarto. Recordamos, Breogán 30, Copo Ourense Baloncesto 16. Volta Pilepic a cancha. Williams recebe Ventura, Pilepic, Chas Williams non quiso entrar e falta clara sobre Chapero, que gañara a oposición. Apoyouse Sergi Quintela nas súas costas. Aí saúdo entre os dous irmáns. Séntase Sergi, entra
no campo Eric, o maior dos Quintela, para exercer esa posición de base. Chapero recibe no poste alto, man a man con Williams. Apreta ahora Eric Quintela. A inversión un pouco forzada de Williams. Un pase moi difícil, admite o error o xogador da Universidade de Massachusetts. Que será o mesmo que poña o balón en xogo. Faino con Chapero. Williams. A tripla de Ventura ao ferro, rebote de Arteaga. Corre Breguán por medio de Nenadic. Bloqueo arriba de Arteaga, Nenadic. Balón para Marc García, ao triple liberado de Eric Quintela. E a tripla de Eric Quintela. Ya está Pilepic. Pide o bloqueo e a falta clara. Non fixou o corpo, a falta foi clara de Chapero, do internacional argentino, o santafesino. Con ciudadano de Ferzurbrigen, tamén de Santa Fe. En ataque Eric Quintela, Nenadic, bloqueo arriba de Arteaga, intentaba ese balón dividido a Arteaga. O adestrador que lle di a Nenadic que cambie o balón de lado, que non había espazo. O adestrador todo un veterano tamén, Veljko Mirčić, ex Unicaja, es internacional por Croacia. Ahora falta personal de Nenadic, levouse por diante a Ventura. Segunda, volverá o partido Scott Bamford. Séntase Marc García e Nenadic. Entra o 9 Stefan Momirov. Xa está Cera. Chegado a tempada pasada a canteira Casa de Mon, na que chegou a debutar en ACB. Cera que ben intentaba esa continuación de Chapero, meteron o pé os breoganistas e o balón o porán sobre o parqué de novo os xogadores del Club Baloncesto Ourense. Pilepic, canastón de Pilepic. Atacando Eric Quintela para Arteaga. Vaise para adentro, apóyase no taboleiro, 2 puntiños máis para Víctor Arteaga. Chapero xoga con Pilepic, xogador con moita experiencia, Cibona, Cedevita, Alicante, Bilbao. Anima a afición do Paco Paz, o equipo locatario Copa Ourense. Ourense que lle falta unha das súas incorporacións, Son Willett, un xogador fichado que fixo moi ben na Liga Portuguesa, forzado ao tiro de in extremis de Cera. Sí, tamén debe ter algún problema físico o base Pechuco e Vicius. Sí. Ou es do Leima, sí, non? Non xogou ningún minuto. Sentado ao lado xogador dos que serán unha referencia, non, para o equipo de Guillermo Arenas. Máis cambio, retírase Víctor Arteaga, entra Jonathan Casibabu. Bello conocido tamén, xogador formado en Real Madrid. Real Madrid. Fortísimo está, xa estaba antes na categoría junior, pero agora está tremendo Casibabu, que creo que ven do básquet francés, onde militou as últimas tempadas.
O triple de Josep Cera. Atacando Kasibabu para Eric. Balón para Morimov. Buscaba o balón interior para Jonathan Kasibabu. Non se entendeu. O xogador serbio de tan só 22 anos, aleiro, 1,98 de estatura. Xa está Cera, apreta afición no Paco Paz. Cera que ben xogou con Chapero, a falta de Kasibabu. Creo que vai ser de Kasibabu. Chama un pouco o orden, no? Scott Bamford, que non baixen o pistón. Van ser 2 tiros para Chapero. Retírase Nenadic. Perdón, Morimov. Volve Lukovic. Pasará a xogar exterior Toni Nakic. É un xogador comodín, non? Que pode xogar tanto no 3 como no 4. Tamén no Breogán unha baixa importante, o americano Ethan Happ, sí. Pivot de referencia. Pivot que ten o récord de rebotes na súa universidade, en Wisconsin. Xogador xa con experiencia en Europa, Olympiacos, Sassari, ven de xogar da Liga Alemana. En Ludwigsburg, o equipo no que xogara Walker, obradoirista, creo que foi o seu equipo de debut en Europa. Xogador que ven a marcar esas diferencias no xogo interior, un xogador con moita calidade, que hoxe non vamos a disfrutar nesta primeira semifinal. 35-21, sigue mandando Río Breogán a falta de 7:06 para que acabe este segundo cuarto. Tempo morto, están os dous equipos dando as instruccións. Sonando el funky que tanto te gusta, Pablo, sempre fuches un pouco funky. Un auténtico aficionado da boa música, o noso comentarista Antonio Casal. O internacional Tomás Chapero. Si, un moi aficionado cun camiñar un tanto funky tamén. Primeiro que no. Novísimo xogador argentino, internacional absoluto xa. O traballo aquí en Ourense a pasada tempada. Atacando Río Breogán por medio de Eric Quintela, Scott Bamford, 2 contra 1. O balón que chega a Toni Nakic, Eric Quintela que vai para adentro. Chega o balón a Jonathan Kasibabu. O que decías, Toño, fortísimo interior do Congo. E ahora Tomás Chapero que fai a falta personal en ataque. Tremenda potencia de Kasibabu. Lembrámoslo en Marín, no Campeonato de España cadete, posteriormente no Junior con Real Madrid, no cadete creo que era con Canarias. Esa tiña a mesma presencia, con esa potencia. Pues vaya duelo ahora. Sí, con Abubakar, outro físico descomunal. O de Costa de Marfil. Podemos encontrar músculos que non coñecemos, Toño, aí nestes dous xogadores. Dous xogadores de Costa de Marfil en Ourense. O Guadio, que foi MVP ali na Liga, despois de voltar da experiencia americana en Daytona, e Abubakar. Pois o triple de Lukovic, que abre máis o marcador, atacando o Copa Ourense. Bilipic, como apreta Quintela, Abubakar e a falta de Kasibabu que se disculpa. Menudos dous colosos. Vemos a repetición, ese intento de tapón que non consegue
parar a Abubakar. Serán 2 tiros libres para o xogador de Niamey. Tampouco entra. Nacido, sei que en Níger, creo, pero a súa nacionalidade é a Costa Marfil. De feito, xogou contra España. Sí. Quero lembrar. Algún partido de preparación, sí. Ou de preparación, sí. Ex xogador de Breogán, creo que ten familia, a familia adoptiva de Lugo. Atacando Eric Quintela, Scott Bamford, a falta personal ahora de Tony Nakic en ataque. Máis cambios en Breogán. Séntase Eric Quintela, Tony Nakic, volve Sergi García, Morimov. Cera. Xoga con Pilepic. Pilepic, o flash de Kasibabu. Que gran asistencia de Cera. Non pudo rematar coa súa man boa a esquerda. Abubakar, a loita polo chan. Balón Abubakar para dentro. Agora sí. Ahora sí, acertou, como vemos na repetición, Seydou Abubakar, Scott Bamford en ataque, elevación, non acerta, rebote Abubakar, aí faise moi grande. Moita circunferencia que rodear, Seydou Abubakar. Xa está tamén Guroski en pista, levántase, tripla, ten un guante. Aí nesa man esquerda o internacional macedonio. Atacando Sergi García. Rápido bloqueo de Kasibabu. A falta personal de Josep Cera. Atacando Sergi García. Aí para adentro, defendido por Cera, e a segunda falta consecutiva do xogador ex da canteira do CAI Zaragoza. Sergi García, un xogador tamén que non acabou de atopar o seu sitio, un xogador con a calidad brutal, ¿no? Parece que está encontrando o seu sitio ahora. Non tuvo, pues bueno, non tuvo moita sorte despois de sair de Zaragoza. Pasou xa por varios equipos, Valencia, Andorra, a Gran Canaria. Moitísima clase. Bueno, a ver se encontra ese lugar. Como ven que se vive en Galicia, seguro que é o lugar. Bueno, nesa rúa de viños que teñen aí en Lugo maravillosa. Ese pulpo. Que yo digan o bo de Musa. En o primeiro partido co Real Madrid xa anotou 30 puntos. Pois para recuperarte, Lugo, dicen para comer, pero parece que para encontrar sensacións, volvendo ao partido. Vamos ter que mudarnos a Lugo, Pablo. Pilepic, o balón a ferro, a loita entre Kasibabu e Abubakar. Para adentro Bamford, Lukovic, faise do seu par, Bamford lanza de tripla, non acerta, rebote que pelexa Sergi García. Cambios en Breogán, séntase Jonathan Kasibabu, volve Brakovic. Estivo moi intenso o xogador da República Democrática do Congo, hasta Pilepic. Guroski, que aquí ten mando en plaza. Cera. Quedou no mismatch emparellado Guroski con Sergi García. E Cera foise para dentro e como Coitelo na mantequilla anotou 2 puntos máis un tiro libre da falta de Brajkovic.
Cambio de cromo, séntase Pilepic, entra Ferran Ventura, dous xogadores cun perfil similar. Máis alto Pilepic, 1,94 m aproximadamente. Polo 1,86 m de Ventura. Moi bons minutos de Josep Cera. Tamén estaba no vinculado o ano pasado. Que xa parece que se fai sitio, no primeiro equipo do Ten Copa toda a Ourense. pinta. Están dous xogadores do CAI Zaragoza de categorías inferiores. Recuperó Abubakar. Buen balón de Cera, Guroski. Lo celebra o xogador macedonio. Moitos balcánicos hoxe na cancha. Moitísimos. Tanto nos dous partidos, non? Cambios en Breogán, volve Quintela e volve Marc García, séntanse Sergi García, Nota Scott Bamford. Stojan Guroski. Segunda oportunidade. Agora non. A loita polo rebote. E vai ser balón, como din os do rugby, con introducción Breogán. Atacando Marc García. Volve o balón a Eric. Balón para Lukovic, man a man con Marc García. Bratkovic. Marc García en contra Bratkovic, faise sitio. O gancho de Bratkovic, 2 puntiños máis. Guroski, Nogués. Apóyase no macedonio, a piques de perder o control da bola. Intento de porta atrás con Ventura. Indicou xogada Veliko Mersic. Dende a banda, tocouse a cabeza e repetiu o movimento Brajkovic. A ver que xogada teñen diseñada. Atacando Morimov. Bratkovic, interior para Lukovic. Aí é superior sobre Nogués. Lukovic non encontra o sitio, finaliza en gancho, non consegue o rebote. Nin Abubakar. Atacando Eric Quintela. O triple de Morimov non entra. Rebote pelexado por Guroski. Eric Quintela, que estuvo a punto de perder. No parecía semellaba campo atrás. Tiña o control Lukovic. Quintela e foise. O triple no. De novo rebote de Brajkovic. E a falta personal que non é señalizada, parecía unha falta clara. Pero o rebote de Brajkovic, 2 puntiños máis. E tempo morto. A falta de un 55, 46 a 30. Manda Río Breogán. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros oficiais. Imos. O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto.
Pois a falta de un 55 xa volven os protagonistas ao parqué. Máis cambios. Volve Chat por parte de Copa Ourense. Williams que xoga con Ventura. O bloqueo tremendo de Abubakar. Williams para dentro. Aí non tivo tacto para finalizar. Chegara moi ben ao aro. Laméntase Williams. Abubakar que gana o rebote. Falta un pouco de tacto, non? Aí de baixo. Se non, seguramente tería esa oportunidade en ACB. Porque por corpo, impresionante. Tremendo, ten unhas pernas que parecen dous columnas dóricas. O primeiro de Abubakar que xa está dentro. Bueno, en Valladolid fixera unha temporada brutal naquela liga que gañou Valladolid, sí, que sí. non poido subir tampouco. Espectacular. Bueno, un equipo moi ben dirixido, sabía o rol que tiña, pero foi un pivot importante nese equipo. Equipo en que ataque presidía naquele momento Mike Hansen, o ex internacional español, compañeiro de Shaquille O'Neal. Non acerta a Quintela. Vaise para adentro, non manda xogada, tocase a cabeza. De Shaquille O'Neal, de Stanley Roberts e de... A falta personal de Lukovic no bloqueo. E de Chris Jackson, despois coñecido por Mahmoud Abdul Rauf, que sufría daquel síndrome de tics o de síndrome de Gilles-Latourette. Ainda así fixo unhas fantásticas temporadas en Denver, chegando a ser All-Star. Williams. O tiro de Abubakar sen acerto. Abubakar que sigue traballando. Guroski. A tripla de Guroski. A Pelesa. Falta. E a falta personal do propio... Non, é de Nogués. A primeira falta personal do xogador catalán. O rebote de Abubakar. Williams. Pois se cara dentro, fíxose de noite con tanta man. Aí Mar García non pudo aproveitar, aínda que chegaba no carretón. Nenadic en fortuna. Williams, Nogués. Vaise cara dentro, acaba ben Nogués. Sobre tabla, 2 puntiños máis de Xosé Ignacio Nogués. Atacando Breoán a falta de 15 segundos para finalizar este cuarto. Manda xogada Eric Quintela. Bloqueo de Morimov. Encontra Mar García, especialista nesa Lindes, pero non entrou. Corre Chad Williams. Lanza e non anota. Final deste segundo cuarto. Río Breogán 47, Copa Ourense 34. Nos vemos en 15 minutos. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Has andado el camino ya.
Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres ver connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se arbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se arbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Todos tenemos un motivo para seguir caminando. Camina, Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se arbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu son árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Pois xa de volta para o comezo deste tercer cuarto, a falta de 2:20 para que empecemos, para que volvan a estar os protagonistas na pista. Recordamos 47 Río Breogán, 34 Copa Ourense Baloncesto, buscando este segundo finalista da Copa Galicia de baloncesto, que se xogará o sábado. Toño, coméntales un pouco como vistes esta primeira parte, os ambos equipos. Bueno, a verdade é que as sensacións, dous equipos que aínda están en rodase, dous equipos, dous plantéis moi renovados, supoño que aí hai traballo por facer. Boa pinta Breogán, ten unha rotación longa, ten xogadores grandes, ten xogadores que poden tirar. 15 xogadores están en nómina agora mesmo. Enorme, pues, sí. Parece así que vai poder escoller Mersic moitísimo. Como Ourense, pois unha plantilla aínda por completar. Ten xogadores sólidos como Guroski, como Pilepic, como Abubakar. Un plantel que parece ben construído, pero que parece que lle falta algún mimbre, non? Habería que ver tamén como encaixa Pescavicius, que seguro que encaixa ben en este equipo, Sean Willett, que seguro que van a completar o equipo de Guillermo Arenas, ¿no? Que bueno, ten pinta de que vai ter un plantel interesante para un Alevouro que, como xa falamos antes, Pablo, ten pinta de ser unha liga moi reforzada, con moito potencial, equipos moi fortes, unha liga que creceu, ou ten pinta de que medrou tamén no senso económico, en fin. Unha temporada moi longa, pero sen dúbida interesante. Probablemente non un outro interior faríalles falta o xogador ao equipo de Ourense, outro 5, porque Chapero é máis un 4, Nogués tamén, non? Sí, eu creo que falta por esa fichaxe dun interior en Copa Ourense, a chegada pois dese xogador estranxeiro que comentabas que falta por aterrizar en Ourense. Bueno, pois empezan a mandar os xogadores xa ao parque. Polo Cobo Ourense, Abubakar, Nogués, Guroski, Cera e Fran Pilepic. Por Breogán, Sergi, Nenadic, Arteaga, Nakic e Quintela. Nakic atopa a Sergi García. Bo balón para Arteaga, xirou moi ben. Boa canasta do xogador número 77 do Breogán, 2 puntos máis. Segunda falta de Seidú Abubakar, 6 puntiños no haber de Víctor Arteaga, para dentro. Esa posición de pivot que probablemente van a añorar a Mahalbasic, que fixo unha temporada espléndida, un auténtico clínic de baloncesto do xogador austríaco. Nogués xoga con Abubakar, que ya devolver e devolve ya agora Arteaga. Ganchiño coa esquerda do poderoso pivot de Costa de Marfil. Balón que lle deixaba Sergi Martínez
non puido palmear a Arteaga, xa está Fermicera, o tarraconense. Fermí, levántase 4 metros, gran canasta. Vos minutos de cera, non? Xa comentamos na primeira parte, dando ese puntiño. Sergi García, se nota Boleiro, 2 puntiños máis para o internacional de las Illas Baleares, bueno, internacional por España, pero de procedencia de Baleares. Nogués, espectacular ahora a penetración de Josep Nogués. Un xogador que sempre tivo moita facilidade para anotar, Xosé Nogués. En ataque, Nenadic, que pide o bloqueo arriba de Víctor Arteaga. Nenadic para Sergi Quintela, lanza de 3, non toca nin aro. Corre Nogués. Nogués moi versátil, párase, xoga con cera. Cera vaise para dentro, non tivo fortuna nunha magnífica xogada que a deixou a Remanguillé. Atacando Nenadic hacia adentro, apóyase no tabuleiro, 2 puntiños fáciles de Nemanja Dedatic. 14 arriba, de novo o equipo da cidade da muralla. Nogués o man a man con Pilepic. Pilepic, a defensa asfixiante de Sergi Quintela. Cambios. Volve Chapero, séntase Abubakar. Guroski. Aguanta para a saída de Nogués. Boa man agora de Nakic. Falta personal de Pilepic. Tampouco está xogando Francisco del Águila, non sei se está cambiado. Non está vestido ali ao fondo. Igual está tocado tamén porque ningún minuto nin para él, nin para Augusta Especio Quivicius. Arteaga, que hai inmenso xogador de Madrid. Contundente. Guroski. Perde o balón Guroski, equivocouse. Aí vai Quintela. Que veloce o xogador, acabou coa esquerda. Para dentro de Sergi Quintela. Vaise de novo Breogán, 56-40, falta de 6:50, manda Río Breogán. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos a CB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros e oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. 18 puntos arriba, escápase o equipo de Breogán, o equipo de Veliko Mersic. Pilepic, o que xoga con Chas Williams. Xa pasou o ibersoniano base. Es da Universidade de Massachusetts, agora falta en ataque de Chapero.
E xa en xogo, pon o balón Sergi García para Mar García, perdón, para Nenadic que se vai hacia dentro, non acerta no triple, rebote para Copa Ourense. Xa está Chapero. Williams. Non veu a Chapero, abre o balón a Guroski. E anotou Stojan Guroski dende Macedonia. En ataque Nenadic. Cambia o balón de lado García. Toni Nakic intentaba meter o balón dentro a Arteaga. Non acertou. E perde o balón Río Breogán. Xa está Chas Williams. Levántase Arteaga, púsolle un tapón. Había pouco espacio aí, Chas. Agora a tripla non puido ser. A loita polo rebote, Toni Nakic. O segundo de Toni Nakic que non entra tampouco. O rebote de Tomás Chapero. Ahora sí, sacou intensidade o argentino. A pelesa con Toni Nakic. O balón será para o equipo de Cobo Ourense. Vamos a Fernán, o ese adestrador de Ensino, dando indicacións tamén. Pilepic. Recupera Nenadic para Toni Nakic, para baixo. O ala pivot aleiro do Breogán. Williams. Pilepic, a tripla de Fran Pilepic. Atacando Sergi Quintela para Nakic. García que se xoga o triple, non entra. Rebote para Chapero. Fíxose forte aí. Corre Copa Ourense. Williams. Nogués. A loita. Se corre Quintela, Nenadic que recupera. Manda Mar García. Recupera Guroski. Williams. Con calma agora o norteamericano. Aí vai cara adentro. Tapa Arteaga, que gran asistencia. E o tapón de Arteaga. Intentaba o mate Tomás Chapero, deulle na cara nese intento de tapón. Boa xogada de mate Williams. de Chapero. Sí. Valente. Boa xogada de Chas Williams con esa asistencia pola espalda. Tempo morto solicitado polo Río Breogán. 60-45 sin mandando Río Breogán. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Pois xa preparado Tomás Chapero para lanzar eses dous tiros libres. O primeiro de Chapero
que xa está dentro. Primeiro punto para o internacional argentino. Segundo que tamén está dentro. En ataque, Scott Bamford. Balón para outro lado. Sergi Quintela. Quintela que encontra a Nakic. O tiro exterior de Nakic. Rebote que intentaba tocar Bratkovic. Non consigue ese rebote e pertence a Copa Ourense, que se está acercando pouco a pouco, Toño. 60-47. 13 puntos, rebaixou a diferencia. Agora xa está Chas Williams, oportunidade todavía, debe xuntarse un pouquiño máis. Pilepic, que ben vai para dentro, deixou unha ben, aínda que fixose grande Brajkovic. Ventura, o triple aberto de Guroski, non tuvo fortuna, era unha boa xogada. En ataque, Nenadic para Quintela. Ten a Scott Bamford, Dilla Brajkovic, que veña a poñer un bloqueo. Bamford encontra de novo a Brajkovic, faise dunha forma maravillosa por liña de fondo, pero non consegue a canastra. Sacó o balón para Nakic. Quintela que pide bloqueo arriba. Cambia o balón de lado para Nakic, que se xoga o triple. Tripla de Toni Nakic. Vai abrir moito campo este xogador. Xogador que ten un pedigrí, ven de Šibenik, a cidade natal de Dražen Petrovic. E ademais Nakic, un apellido ilustre do baloncesto yugoslavo, aínda que creo que non ten nada que ver. Nada que ver con... Bueno, pero con eses precedentes ten que ser bo xogador. Nakic é como Alonso no baloncesto galego. No, é como Alonso nos coches. Williams. Aí vai Williams, para dentro, canastón de Chas Williams. E a falta personal de Quintela. Como a deixou o eléctrico playmaker de Copa Ourense. Seguro que en Sabuá Basket xa miraron unhas cantas destas. Cinco puntos para Williams. O tiro libre adicional. Anotou. Pois volveu ao campo Eric Quintela, mandando o playmaker de Lugo, Scott Bamford. O bloqueo arriba de Bratkovic. Eric Quintela que se xoga o triple, non acerta. Rebote dende outro lado, que chega Nenadic, manda cabeza a xogada Eric Quintela. Toni Nakic que lle fai un bloqueo, busca a Bamford no exterior. O tiro cando acababa a posesión non entra, bueno, entra pero non vale. Acababa xa a posesión. Boa defensa. Entra Lionel Couadio, xogador a tempada pasada no Bosco da Liga EVA vinculado. Chas Williams. Bo manexo de Williams. Ventura non se atreveu co tiro. Tapou ben Bamford. Chapero sobre Brajkovic. Era boa idea de Chapero no pase que le daba a Couadio, pero a perda de balón non está a aproveitar Cop, Pablo. Estes balóns para baixar xa podían estar por debaixo dos 10 puntos. Sí, esa cifra psicolóxica dos 10 puntos que estuvo a punto de chegar Copa Ourense. En ataque Breogán. Nenadic vai hacia adentro, recupera Copa Ourense, corre Copa Ourense. Couadio non consegue a canastra. Vimoslle finalizar moitas destas a pasada temporada na EVA, pero este é outro nivel, máis contundencia, máis presenza física. El era un xogador que dominaba co seu físico na EVA. Un xogador xoven que
que seguramente axude. Este salto de calidade non notará tanto, sen dúbida, Ale Pouro. Bueno, estamos ante un equipo de ACB. Aí o rebote de Bratkovic. Moita envergadura tamén Luka Brajkovic. Aí está Chas Williams, o pase agora sí. Non pudo rematar Lionel Cubadio. Pilepic. Levántase Chas Williams. A loita polo rebote, a falta de Quintela. Traballou ben no rebote ofensivo. Aí vemos a repetición, a falta clara de Eric Quintela, que empuxa nese rebote a Coaudio. Séntase Toni Nakic, volve Marko Lukovic. Fran Pilepic. Williams. O bloqueo de Tomás Chapero, o carretón de Pilepic. Ben tapou Morimov, pero non rematou. Estalles a faltar un pouco de tacto. E outra vez Sabreogán. Bo movimento, Bamford, tripla do norteamericano. Sempre tuvo moi boa man o norteamericano en ataque COP. Williams. Falta personal de Eric Quintela, dice que non. Vemos a repetición. Vai ser Fran Pilepic. O balón por riba para Chas Williams. A piques de recuperar Quintela. Boa actividade defensiva de Brogan. A tripla de Williams. Corta. Está desacertado o xogador norteamericano. Vai a haber troco. Volve Nogués. E séntase Fran Pilepic. Bueno, pasará a xogar de 3 Coaudio, que estaba axudando nesa falta de rotación interior do Copo Ourense. Nogués pasará ao 4, algo máis lóxico. A canastra de Scott Bamford de novo, e a finalizar deste terceiro cuarto volve a abrir o marcador Breogán 70, Copo Ourense 50. Quédanos 10 minutos de disfrute desta semifinal da Copa Galicia. Cada xornada, un grupo de árbitros veñen gratis aos nosos partidos ACB. Queres vir connosco? O baloncesto galego necesita árbitros oficiais. Imos! O baloncesto galego merece ter mulleres árbitras. Ti podes ser unha delas. Se árbitro en Galicia, somos parte del baloncesto. En Galicia, en España, en Italia, en Europa, en el mundo. Os árbitros tamén son deportistas, e sen eles non hai baloncesto. Ti tamén podes ser. Yo empecé arbitrando muy joven. Hoy lo hago en ACB y en Europa. Inténtalo tú también. Eu sou árbitra galega. Eu tamén, e queremos ser máis. Xa temos en marcha os nosos cursos de oficial de mesa e árbitro de baloncesto. Tes toda a información en cegaba.com e nos remate deste vídeo. Arbitraxe e baloncesto. O canastón Pablo de Scott Bamford. Enorme tirador. Sí, outro que estuvo un pouco tocado por as lesións, estuvo un ano parado, pero moi boa imaxe a que tuvo este xogador tanto en Murcia como en Bilbao. Enorme.
Pois a ver se os recuperamos para o baloncesto aquí en España. Creo atacando, que compañeiro de Damian Lillard en Weber State. Atacando, Breogán perdera. Pero recupera o propio Bamford, 2 puntos. Perdera Morimov. Nogués xoga con Chas Williams. Aí está Tomás Chapero. Ventura levántase de 3. O tiro corto, rebote de Brajkovic. Ataca Morimov, pasa por detrás. O triple de Brajkovic, non entra. Hasta Williams. Williams con Chapero. Ahí está Nogués. A loita no poste baixo. Quedarán 4 segundos no reloxo de posesión do equipo de Copa Ourense. Catro segundos nada máis, 72-50. A brecha, o gap agora que é enorme, 22 puntos. Non aproveitou, non rematou o Ourense esa oportunidade de recortar e non perdonou Breogán. Williams con Chapero. Intimidou Brajkovic, que ten moitísima envergadura. Brazos moi longos. Porque se xoga triple, non quere entrar. Toca Chapero. Recupera Breogán. Bo pase de Quintela, que encontrou a Lukovic. Finaliza contra o taboleiro Marco Lukovic. 2 puntiños máis para o Club Baloncesto Breogán. Guroski. E agora Chapero atopa a Guroski, no ten ventaxa sobre Bamford, que ven atopou a penetración de Ventura polo medio e 2+1 de Ferran Ventura. Pudo ser facerse dano nesa caída Brajkovic, Luka Brajkovic. Parece que non é nada. Finalmente recuperouse o pívot austríaco. Cinco puntos no casilleiro, anotador de Ventura. O xogador formado en Juventud Badalona disfrutará dunha oportunidade para acercar un poquinho máis aos xogadores, ao equipo de Guillermo Arenas. Anotou Ferran. Pois xa en ataque Breogán por medio de Quintela, Eric Quintela, que le dá a Lukovic. Morimov, Brajkovic, Scott Bamford, Lukovic, vai para dentro Lukovic en contra Bamford. Bamford que ya dá a Quintela, pisa a liña de banda o lucense. Williams está en campo breoganista, sube a recibir Guroski, o macedonio con Nogués. Chas Williams, Nogués ten boa man, se enfortuna, loita polo rebote, que ven Chapero e a falta que vai ser de Brajkovic. Terceira do pivote de Lugo, que agora
Márchase ao banco e volve o potente Jonathan Kasibabu. Williams. Pablo, avísalle que poden ver aquí o instant replay nesa pantalla de 200 pulgadas que tes para ti. Sí. A mí non me deixas ver nada. Non se me ve de tan grande que a pantalla. Williams, que ben se foi para dentro, intimidou Kasibabu, puxolle un taponazo. Corre Brogan, corre Lukovic, equivócase Lukovic. O tapón parecía claro de Kasibabu. Reclaman pasos os siareiros ourensás. Se recibe Scott Banford. Kasibabu, enorme, 2 puntiños para Jonathan. Que igual se queda un pouco pequeno, non, para o alto nivel, pero bueno, pero para a rotación está fantástico, creo eu. Nogués. Boa xogada de Nogués. Bo tacto do ala pivot catalán. Atacando Quintela. Morimov para Kasibabu. Volve o balón a Morimov. Morimov, que bloqueo de Kasibabu, que se fai espacio. A falta personal de Nogués sobre Kasibabu. Serán 2 tiros libres. Volve a Abubakar. O primeiro de Kasibabu xa está dentro. Segundo de Kasibabu tamén está dentro. Marchouse Scott Banford, dos que nos ten falado auténticas maravillas Cuco Rodríguez, que coincidiu con el en Betis cando estaba de preparador físico. Alá falounos excelencias do xogador americano. Williams, o bloqueo, saca ese balón entre moitas mans Williams. Guroski a tripla o balón ao ferro, bo rebote de Quintela. Kasibabu, que non controlaba ese balón no intento de correr por parte de Breogán. Kasibabu, que leva 6 puntiños, a verdad que xogou moi intenso, aportando moito. Moi pouco. Moi intenso, aportando moitísimo Kasibabu. Baicera xoga con boa asistencia de Cera Nogués, que pena, non tuvo fortuna. Atacando Mar García, vai para dentro, tópase con Seydou Abubakar, que é como chocar con un muro. Pedía Abubakar a antideportiva de Jonathan Kasibabu. Seguro que sabes algunha anécdota de Kasibabu, ti que o viches xogar nos 2 campeonatos de España. Xogador moi importante ali, moita presencia física. Atacando Josep Cera. Cera, Abubakar non tivo fortuna nese tiro. Atacando Kasibabu para Mar García. Lukovic. Morimov. Lukovic, Temoamán.
para adentro. Moi boa man Marco Lukovic. Moita capacidade para abrir o campo. Aí está Cera, o es de Casa de Mont. Nogués, o man a man con Ventura. Apretando o xogador de Breogán, que agora se queixa dun golpe no abdomen. Quedouse deitado no chan Nenadic. Morimov es, de Morimov. Ah, era Morimov. Levou un golpe Morimov. Parece que non respira ben. Sí, levou un golpe no abdomen e botouse o chan. Bueno, eses golpes a veces afectan aí ao diafragma e volve Nenadic. Tamén volve Toni Nakic, sentase Lukovic. Vai a decir moitas veces os apelidos acabados en ic este ano en Breogán. Sí, este ano está cheo de balcánicos. Ese ic que é como noso EZ, ¿no? Sí. Fernández Sánchez. Esa terminación. Nenadic. 2 puntiños máis. Tomás Chapero. Pilepic. Abubakar. Cera. Xoga con Abubakar. Teñen que ser 2-2. 2 de Abubakar. Aí non perdona Casibabu, que pisou a un compañeiro. Esperemos que non sexa nada. Parece que non. O bravísimo interior de Leite Río Breogán esta tempada. Atacando Nenadic. Nenadic, balón interior para Jonathan Casibabu. Saca exterior para Nakic. Desde aí ten moito perigo e tripla de Toni Nakic. Cera. Sigue abrindo o marcador. 85-57. Contundente Río Breogán, Pilepic. Bueno, como Ourense ainda en rodase, con falta de xogadores importantes. Corre Breogán, Toni Nakic que tropeza co árbitro. Penalti claro. E tarxeta. Corre Pilepic, 2 puntiños sinxelos. Pedían que limpiasen tamén a pista os xogadores. Bueno, quizáis agora un pouco menos de calor que no primeiro partido, que foi importante. ¿Por qué non te estás movendo, Toño? Se estuveras a correr como están eles, seguramente non dirías o mismo. Atacando Nenadic. Balón interior para Casibabu. En contraespacio, a falta personal de Seydou Abubakar. 2 tiros libres de novo para Jonathan Casibabu. Terceira de Seydou. 3-17, 8-5-5-9. A diferencia é contundente. E vamos ter final, Pablo. Final ACB. O sábado. O esperado, non? O esperado. Sobre todo, pois, bueno, as baixas de COP, difícil manter un ritmo contra un equipo de ACB con unha plantilla tan longa, tan corta, sobrecarga de minutos, Pesquevicius que non xogou, Paco del Águila que tampouco, os fichaxes que ainda non chegaron, pois bueno, en contrapartida partido de preparación, un adestramento que
Adestramento de calidade, en contra un plantel longuísimo, moita rotación, moita intensidade. E que van ter unha proba de lume o sábado ante un Obradoiro que parece un pelín máis rodado, polo menos foi a sensación que deixou. Pois Casibabu, que sigue producindo, pode ser un xogador minuto punto. Pilepis traballaba no poste Chapero, o 2-1 que lle fan, equivocouse a invertir ese balón, a recuperación de Quintela. Para o xogo Antonio Inakis, manda Sergi Quintela. De novo balón para Toni Nakis, Sergi Quintela que rompe a defensa. Balón para Nakis que desde aí é moi perigoso, esta vez non entra a tripla. Nogués, Chapero, Abubakar, vai xogar no poste. Un tiro forzado, aguantou ben o contacto Casibabu. Bos minutos de Casibabu. Que boa transición, que pena. Mar García, que calma o xogo, para dentro Mar García, intenta conseguir a canastra, non consegue, pero recibe a falta persoal de Abubakar, que tiña que non baixar os brazos. O primeiro de Mar García, que xa está dentro. Primeiro punto. O segundo do propio Mar García. Atacando Copourense, José Nogués. Bloqueo de Chapero. Josep Cera. Pilepic. A falta persoal en ataque de Pilepic sobre Jonathan Casibabu. A falta parece clara, non? Estaba a repetición que estaba fora da semilúa. Estaba aí cos pés ben colocados Casibabu. Márchase Chapero e Nogués, os dous catros deste equipo, e volve Lionel co audio. Guroski. Un 57. Sergi García ou Sergi Quintela para dentro. A canastra. Contra o tabuleiro de Sergi Quintela nesa contraataque. Non foron quen de parar esa carreira do base lucense. De novo recupera a Breogán. Mar García, 2 puntos contra a tabla. Sigue abrindo o marcador. Como medrou como xogador Sergi Quintela, Pablo? Lembras aquelas cando militaba en Le Plata, en sí, Suben? Os dous irmáns. Os dous irmáns, sí. Medraron os dous moitísimo como xogadores. Aí están merecidísimamente acumulando minutos en ACB de calidade. En o equipo da súa terra. Bueno. Aí o temos. Sergi Quintela que intentaba marcharse de Josep Cera. Non o conseguiu. En primeiros minutos para Omar Cortiñas, xogador da casa. Atacando Nenadic. Mar García. Sergi Quintela. Quintela hacia adentro. En contra Mar García. Tripla de Mar García. Consigue o 95 xa para Breogán. Sigue abrindo o marcador. Que boa man de Quintela, o roubo, van ser 2 para dentro. Que traballador este xogador, intensísimo. Un exemplo para os chavales da canteira. Guroski, co audio.
Aí está Guroski. Fixo unha boa xogada, non tivo fortuna, fixo a corbata. Esa sale Toni Nakic. Atacando, última xogada. Igual non xoga xa Sergi Quintela. Punto final a esta segunda semifinal. Resultado Río Breogán 97, Cupo Ourense Baloncesto 59. Xa temos final, Toño, final ACB, final esperada a 7 da tarde aquí no Paco Paz, Monbús Obradoiro contra o Río Breogán. Dous plantéis longuísimos, dúas equipas con unha pinta de ter un recorrido bo esta tempada na ACB, así que nada, Pablo, a disfrutar o sábado deste magnífico partido e nada máis. Un placer estar contigo, como sempre. Un placer tamén, Toño, un placer a todos os telespectadores da Fegaba Televisión. Nada, moitas gracias a todos, un saúdo, vémonos o sábado. Un saúdo.